Son Avelino Luis de Francisco Martínez, alcalde actual de Cortegada, que me nomeou o pueblo fai 4 anos, e son o candidato de novo para presente mandato dos 4 anos. Creo que estou moi satisfeito, e incluso o noso equipo de goberno, do que fixemos, porque fixemos moitas actuacións, e ademais actuacións en todas as parroquias do concello. Incluso superamos os 5 millóns de inversión de euros, que traducidos a antiguas pesetas son casi 200 millóns de pesetas. Feitos importantes, pois mira, foi a posta en marcha do Plan Xeral, o que nos permite tamén dentro do Plan Xeral meter o parque empresarial, do que realmente había un gran problema. Estamos precisamente xa na fase de redacción, xa nas alegacións, e creo, estou convencido xa que neste ano pois remataremos o Plan Xeral. Outras obras, pois distintas plazas nas parroquias, os accesos ao balneario que estaban sin facer, un pueblo que tamén que era Refoxos, que levaba moitos anos reclamando o alcantarillado, pois fixo un alcantarillado por un importe de 700.000 euros a primeira fase, e agora a segunda fase que xa está aprobada na Xunta por un importe de 590.000 euros. Digamos que esos foron os pilares básicos de nosa actuación durante os 4 anos, independentemente da cantidad de actividades lúdicas, culturales, que incorporamos dentro da nosa actividade do Concello, cousa que antes non se facía nada en absoluto deso. Cumplimos con creces todo o noso programa dos últimos 4 anos, pero nun Concello non se agota nunca, digamos, as ideas, en menos neste equipo de goberno que vai representar o Concello de Cortegada se o povo confía en nós. Vamos a continuar precisamente para rematar xa o Plan Xeral, que eso, digamos, que xa un sistema e unha forma moi importante para que esta zona de equipo sea dinamizar económicamente, porque vai incluído a posta en valor do parque empresarial. A terceira edad, maiores de 75 anos xa xubilados, que teñen moitos problemas que se puden comprobar nestes 4 anos, para trasladarse aquí ao centro de Cortegada, que é onde está precisamente pois, todos os servicios, como pode ser o médico, a farmacia e a compra de supermercados. Entón vamos tratar de axudarles económicamente con 50% o custo que lle corresponde do taxi que lles cobra cada vez que ven a Cortegada, sobre todo para aquelas unidades familiares que non superen os 600 euros. Rematar o alcantarillado de Refoxos, que xa está aprobado pola Xunta, que son unha inversión de 590.000 euros. Está desafectado, que é precisamente a segunda planta do centro de saúde que está posta a disposición da Xunta para o centro de salud, para o centro de día. E tamén temos posto a disposición xa da Xunta un terreno que, anexo precisamente ao centro escolar para a escola infantil. Continuar cas aceras en San Benito, aceras en Valongo, implantación do aforro enerxético en distintas parroquias, porque eso hoxe é necesario e imprescindible, debido precisamente ao custo que eso lle supón aos ayuntamientos, aumentar precisamente os servicios, digamos, culturales, de actividades lúdicas para todas aquelas persoas no Concello de Cortegada. Construir un anexo, precisamente ao lado do pabellón, dun anexo, digamos, dun gimnasio que é unha demanda que temos aquí no Concello. E, digamos, hai moitas outras actividades que van surgindo ao largo dos 4 anos.